Os boirenses volverán facer gala da súa solidariedade este domingo nunha nova edición da andaina Boiro en marcha contra o cancro. Os participantes sairán ás 11 da mañá dende a Praza de Galicia para realizar un percorrido de 5 km polo litoral do municipio. Que vai ter un percorrido moi sinxelo, vai salir daqui da Plaza de Galicia, vai ir polo paseo do Río Obreiro, polo paseo marítimo de Barraña e o estuario do Río Coroño para volver de novo a esta Plaza de Galicia. A saída vai ser ás 11 da mañán. E como dicía a presidenta, pues animar a todos que se inscriban, o precio vai ser de 8 euros para as persoas adultas e 5 para os menores de 12 anos. Os interesados en participar aínda están a tempo de inscribirse tanto nas mesas informativas que a asociación instalará mañá na Rúa Peonil, así como na farmacia na Torrente, Galería Sargadelos, Modas Nati ou o propio día da andaina antes da saída. Xa sabedes que tamén está na farmacia na Torrente, en Sargadelos, en Modas Nati, e nos vamos a estar toda a mañán na calle para finalizar as inscripcións. De momento non, vai bastante lentiña, por eso vos pido que por favor os veñades a apuntar para a ver se do ano pasado non vamos a chegar, pero unha pouquiña máis de xente faríanos falta. Vale, eu invítovos a que veñades, vamos a ter aquí na Plaza do Ayuntamiento un DJ que nos vai a animar un montón con esas cancións tan bonitas que hai para o cáncer, que a min encántanme, e vamos a dar unha bolsiña con agua e fruta. Facemos o recorrido, non é moi grande porque se fai pensando en enfermos, en nenos, entonces faise pensando máis ben en xente enferma que o quere facer. Invitarvos a que mañán aí a peatonal se encha de xente e fagamos moitas inscripcións. Polo momento xa hai máis de 400 anotados, aínda que dende a asociación confían nas inscripcións última hora para superar o número de participantes da pasada edición con máis de 750.